e son persoas que non observan ninguna preocupación, non lles parece que iso sexa un drama que a lingua desapareza, que xustamente les veñan dunha familia monolingüe en galego e que acaben tendo como resultado un monolingüismo en castelán en apenas 3 xeracións. Daquela el di que hai, desde o punto de vista sincrónico, 4 elementos fundamentais. Percibes a lingua como un instrumento xustamente prescindible, que non é absolutamente central, percíbese a diversidade como un inconveniente e non como unha oportunidade, non como unha vantaxe, percíbese a lingua que parece que pode sobrevivir soa sin planificar, e aí entramos nós, como que non fai falta que haxa persoas que estean planificando, que estean dicindo como facer, como conseguir, senón que simplemente a lingua, como sempre estivo aí, vai seguir estando, non? Parece que dunha maneira absolutamente natural, non? E tamén se percibe o galego como un idioma minoritario. El analiza iso na conversa xustamente que tiveron en ese ambiente, e eu creo que en 10 páxinas a verdade que marca un diagnóstico totalmente certeiro do que temos ao noso redor e do que todo o mundo sabemos, dese drama de encontrarmos tan poucas xente nova, tan poucas crianzas que usen o galego, aínda que saibamos que temos o lado positivo, que tamén hai xente que, mesmo partindo do español, decide que as súas crianzas falen en galego e deciden darlle a volta á situación.